Debiste haber esparcido las cenizas por aquí. Estoy de coña. Leí que si quieres hablar con alguien de algo importante, es mejor si no lo ves a la cara. Es menos violento, o algo así. Estás ben? Sí. Eso que non o esperaba. O qué? O de Suecia. Non sabía que ías ir. A que te refires? Xa sabías que quería ir. Sí, pero non que ías ir. Xa decidímolo hoxe, tampouco te estaba ocultando nada. Xa tes o billete. Sinto. Vale. Ti imagina que estamos nunha festa, vale? E de pronto preguntas: "Ei, que ides facer este verán?" E unha amiga miña vai e di: "Pois imos marchar a China 3 meses e medio." É Suecia 1 mes e medio. E ti non sabías nada. Se estás vendo isto é porque xa estou morta. Era unha broma, doutor. Bueno, esta é a miña cara. E esta é a miña outra cara. Este é o meu nome. E este é o meu vídeo de terapia. Abracadabra. Escuché lo que dijiste en el depósito. ¿El qué? Siento lo mismo. ¿En serio? Sí. Yo... Necesito tiempo. Vale. E ayuda psicológica. Agarda, por favor. Non trato de atacarte. Pois o parece. Sinto, é que estou moi confusa, pero ven, senta comigo, por favor, e o falamos, sí? É que foi rarísimo, sentime moi incómoda, pero estou ben. Paréceme genial que vayas a Suecia, de verdade. Vas pola túa tese? Gústame a comida, como as miñas barriñas de chocolate, trouxen unhas cantas. En certa medida penso que me gusta todo, ata o máis pequeno ou o máis insignificante. Gústame moitas cousas que me fan sentir que podo voar. A miña nai di que sabe que facer para voar todos os días, pero eu non acabo de entender. Vale. Pero sí. A mí me gustas mucho también. Ay, déjalo estar ya.